Nacionalista galego cree que existen motivos máis que suficientes para a protesta e, polo tanto, nos apoyamos decididamente, ¿no? Esa folga xeral que convocan, xa digo, os sindicatos e, en concreto, pois, a CIGA, en fin, cuyo secretario xeral me acompaña en este momento. Eu creo que haberá que insistir, dende logo, nunha cuestión: ou freamos o saqueo das clases populares que se está a producir, ou, dende logo, pois, efectivamente, o futuro para a maioría, para o povo, é absolutamente, vamos, imposible, ¿no? De, ni siquiera de, en fin, de visualizar en este momento. Estamos asistindo a vampirización, en fin, da maioría social, da maioría das clases populares, por unha minoría absolutamente depredadora, representada pola gran banca e o gran capital, e no caso do noso país, por baixalo xa máis ao concreto, pois estamos asistindo á desaparición literal, día tras día, dos eixos do noso sistema, do noso tecido económico productivo. E o 14 de novembro nos creemos que un día no que tamén podemos expresar, e nos así o faremos e animamos a facelo, a nosa oposición frontal a estas políticas letais para a maioría deste país, para Galiza. Hai que camiñar en un rumbo diferente, porque sí hai un rumbo diferente, e para eso, naturalmente, hai que enfrentarse, claro que sí, a poderes moi importantes, ¿no? Pero hai que enfrentarse e darlle a volta a isto como un calcetín, porque esta vía, de verdade, eu teño dito moitas veces, e hoxe o repito, está máis que testada, non é xa un problema de adivinanza, está máis que testada, que nos conduce ao desastre total, ¿no? E nos non estamos, por na medida en que poidamos, por permitirlo, nada máis. Bueno, pues entón, ante un escenario como este, como comentaba ben Guillerme, aquí ou nos mobilizamos e tomamos conciencia de que temos que forzar os gobernos a facer políticas que orienten hacia modelos económicos e sociais cada vez máis xustos, máis solidarios ou máis democráticos, ou senón o futuro que nos espera realmente non é moi prometedor para o que é a maioría social e o que son as clases traballadoras. Bueno, neste contexto é esta convocatoria de folga xeral, e neste contexto va, desgraciadamente, vamos a topar nos próximos meses, e que vai xustificar ou facer novas convocatorias de folga xeral, como de feito está a pasar no resto dos estados da Unión Europea da periferia, non? Afortunadamente, e é un tema e remato, eu creo que é importante que nestes momentos tuvemos a capacidade, polo menos, de varios sindicatos, varias organizacións sindicatos destes estados da periferia, de pornos de acordo e ir a unha folga xeral no mesmo día, non? Sabedes que se dá tamén folga xeral en Portugal, hai varios sindicatos italianos tamén que convocan folga xeral para 14 de novembro, probablemente os griegos na situación en que están van prácticamente a folga xeral por semana, e aí o resto dos países da Unión Europea, que neste momento non teñen unha situación tan crítica, pero co tempo van terminar tendoa, pois parece tamén que decidiron a facer polo menos mobilizacións ou manifestacións neste día. Eu creo que é un avance importante tamén en esta contestación social, para que aquelas institucións e aqueles que dirixen as políticas económicas no ámbito da Unión Europea empezan a ver que aquí a contestación social amplíase a outros estados, e que, polo tanto, vamos, que tomen tamén nota de que a contestación social cada vez vai ser maior a este tipo de políticas tan agresivas e tan antisociais, non?